Van aló 4 décadas desde que a ONU decidiu conmemorar esta data procurando a reflexión de toda a sociedade sobre a necesidade do recoñecemento de dereitos básicos para nós. As mulleres, aqueles aos que os homes accedían por nacemento, o voto, o estudo, a economía propia, a vida sexual e moitos outros que se apreciaban como exclusivos dos homes. Ese camiño remata nun obxectivo aínda non incorporado polas sociedades actuais, liberdade e igualdade para as mulleres. Nosoutras, que participamos activamente en todos os espazos da vida cotiá, realizando traballos no fogar, na sanidade, no ensino, activamente tamén, queremos conmemorar esta data e lembrar, ademais daquelas mulleres destacadas en eidos diferentes da vida desde épocas pretéritas, aqueloutras que, co seu bo facer, foron conformando un espírito de valentía, esforzo, perseverancia. A Dosinda, nobre galega do século X, xunto co seu home, o conde Heró Eriz, fundou o mosteiro de monxes e monxas de San Salvador de Chantala, o que significaba certo poder político. En maio de 2019 dotou o mosteiro de San Martiño de Pontevedra. A súa filla coñecida Ilduara Eriz tivo moito protagonismo naquela época. Matilde Alonso Cotado, xogadora de hockey hierba do Villagarcía Hockey Club, fundado por un grupo de mulleres desta vila en 1933. Era máis nova do grupo. Entrenaban no campo da Lomba ás 6 da mañá. En 1934 participaron nunha liga autonómica con dúas equipas de Vigo, unha da Coruña e outra de Pontevedra. Esta equipa foi a pioneira en practicar este deporte na localidade de Arousa e estaba a altura das mellores de España. María Ave de Soutomaior, neta do trovador e almirante galego Paio Gómez Chariño de Soutomaior, foi a súa sucesora nos foros da Mitra Compostela. Negouse a asinar documentos escritos en castelán, sinalando o descoñecemento desa lingua. Importante testemunho do rexeitamento lingüístico do castelán por parte dunha muller das élites galegas no século XV, en momento de intromisión do castelán nos niños do galego. Isabel Bella, século XVII, menciñeira, viciña de Vilar de Donas, Ourense. Na visita que fixo o inquisidor Pedro de Amarra ao bispado de Ourense en 1602, foi acusada de ter rachado cunhas tesouras un anaco de ara consagrada do altar da igrexa parroquial que, unha vez cosido a un pano a modo de relicario e prendido na roupa, evitaba que as mulleres quedasen preñadas. Dora Carcaño Arauso, Vigo 1935, veterana loitadora social e defensora dos dereitos das mulleres. Pasou un ano no cárcere, coa nai. En 1944 marchou a Cuba, estudou magisterio e licenciouse en ciencias sociais. María Castaña, fidalgo do século XIV, destacou como dirigente dunha revolta en 1386, que enfrontou aos cabaleiros e burgueses de Lugo contra o seu bispo, Pedro López de Aguiar, polos abusos e injusticias cometidos. Parece que en España Sagrada, no arquivo episcopal, áchase un pergamiño de recoñecemento e satisfacción, 18 de xullo de 1386, en que María Castaña e os seus cuñados, Gonzalo e Alfonso Cego, confesan ter inxuriado a igrexa de Lugo e ter matado a Francisco Fernández, mordomo do bispo. Para satisfacción destes delitos, fixeron doazón a catedral das súas edades no coto de Cereixa e comprometeronse a pagar 1000 manaberís de moda usual. Mari Castaña converteuse en protagonista de numerosos textos literarios, por exemplo, Unha revolta popular, 1874. Victoria Casal, violinista. Formou parte da orquestra da Sociedade Filarmónica do Coruña, creada nos primeiros anos da Segunda República. Ela e Ana María Albajar eran as únicas mulleres entre 60 homens. Cuca Díaz Grande, coruñesa, foi das primeiras mulleres galegas que tivo carné de conducir. Algo novidoso nos tempos en que ela percorría as rúas da cidade escolina co seu Citroën. De familia acomodada e burguesa, en 1934, foi entrevistada e fotografada por Cancelo, como protagonista deste feito pioneiro da muller ao volante. Rosa Entero Ramos y Solís, século XVIII, exerceu de enfermeira maior do Real Hospital de Santiago Compostela a partir da morte da nai en 1778, un cargo a que moi pocas mulleres tiveron acceso e que significaba certa cualificación profesional. Fabiño Ricard,
Coralla e Maruxa. Populares personaxes de Santiago de Compostela coñecidas como as Marías e tamén como as Dúas en Punto, por se incorporaren arredor desa hora ao paseo colectivo compostelán. Pertenceron a unha familia numerosa moi humilde do barrio do Espírito Santo. O pai era zapateiro cun pequeno obradoiro na Galia de Arriba. A nai e as fillas axudaban con traballo de agulla. Eran 13 irmáns, 3 deles militantes destacados na CNT. Durante anos encheron as rúas de Compostela, coa súa personalidade diferente, que arrachaba cos esquemas habituais naquela sociedade conservadora e puritana de posguerra. Andrea Freire, impresora de finais do 18 a comezos do 19. A morte do seu home, Sebastián Montero, en 1799, pasou a titularidade da empresa a ela. Entre as impresións que fixo destaca el Cantón Compostelano, 1800. Primeiro xornal impreso en Galicia, de curta vida. Era analfabeta. Cristina Gómez de Frutos, de familia vencellada ao deporte, trasladouse a vivir a Coruña e foi xogadora destacada do Club Medina de Baloncesto da Coruña, unha equipa que fixo historia e que tivo unha etapa moi brillante nas décadas de 1950 e 1960. A equipa logrou varios campeonatos de España, 1958-1966, por exemplo, na máxima categoría, e o subcampeonato na mesma categoría os anos 1979 e 1970. Licenciada en Exatas, imparte aulas de matemáticas en centro de signo medio. Celestina Gómez, atleta viguesa, no noveno Gran Premio da cidade de Coruña, celebrado no estadio de Riazor en 1965, foi plusmarquista de España en 400 metros, igual que a coruñesa Elena Souto Carlo, que fixo ao mesmo tempo. Guntroda, abadesa do século X que presidiu un mosteiro de monxes e monxas, o de San Martiño de Pazo, Alariz, Ourense, un síntoma significativo do papel das mulleres naquel tempo. Da súa autoridade e recoñecemento son boa prova as actuacións que tivo en dous mosteiros, o de Santa María de Ribeira e o de Santa Comba de Bande. Chegou a dispor a organización de forzas armadas para reclamar os seus dereitos sobre estas posesións. Era sobrinha de Eduardo Eriz, aristócrata galega ben coñecida polas súas actuacións públicas nos ámbitos político, económico e religioso. Ana González, curtidora da parroquia de Obrenoia, a mediados do século XVIII. Todas as mulleres desempeñaban este oficio entre 13 homes naquela parroquia. Obtiña de beneficios ao ano 165 reais. María Luisa Herrero, nadadora pertencente ao Club del Mar de San Amaro da Coruña. Nos campeonatos sociais de natación de 1967 ficou vencedora en 33 metros libres na categoría infantil. Nos campeonatos galegos, por categorías neste mesmo ano, logrou o segundo posto nos 50 metros costas na categoría infantil menor. Isabel López Gandalia pode considerarse a primeira enfermeira internacional, estando como reitora da Casa de Expósitos da Coruña, a pedimento do doutor alicantino Javier Valles. Participou na Real Expedición Filantrópica da Vacina Antivariólica, que partiu do Porto Coruñés o 30 de novembro de 1803. Durante 3 anos percorreron diversos países americanos para a difusión da vacina na que se considera a primeira expedición sanitaria internacional. Isabel Gandalia foi peza clave na expedición. En calidade de enfermeira e a fronte de 20 e 2 nenos de inclusa coruñesa portadores da vacina, tivo unha influencia decisiva no éxito da expedición, que chegou a Lisboa o 14 de agosto de 1806. Unha pequena travesía da cidade de Bella Coruñesa lembra o nome desta muller que protagonizou co doutor Valles aquela filantrópica aventura. Maruja Martínez Cartamil, natural de Muxía, a familia trasladouse a Fisterra na década de 1930. Debeu ser unha das primeiras mulleres que exerceu a profesión de condutora de camión. Por a década de 1930, conducía un camión de mercadorías de Fisterra a Coruña e ela propia facía o traballo de cargadora e descargadora. Maribel Ledreira, xogadora do equipo de fútbol da Asociación Católica Cultural e Recreativa de San Pedro de Crendes, abegando a Coruña en 1963. Natalia Navas Vázquez, Ferrol, a Coruña, 1936, pianista. De familia vencellada a actividades musicais, formouse inicialmente co seu pai e posteriormente estudou
solfeo e piano no Conservatorio da Coruña. Foi premio fin de carreira. Cunha bolsa ampliou estudos en Alemanha. Micaela de Boxas. Dedicouse ao comercio de encaixe en Pontevedra, a fins do século XVIII, unha época en que o oficio de palilleira ocupaba a 320 mulleres, segundo o catastro de Marques de Ensenada. Carmen Mira Soane, autora de poemas en galego como Pobre Chan e Terra Nosa, 1924, que viron a luz na revista galega de migración. Mariluz Morales Godoy, Coruña, 1898. É unha das xornalistas e escritoras de máis intensa e brillante trayectoria do século XX. Sendo moi nova, trasladouse a Barcelona, estudou filosofía e letras na Universidade Nova e iniciou actividade como xornalista coa dirección do semanario El Hogar y la Moda. Ao pouco tempo comezou a colaborar en La Vanguardia.